e denunciar, señora presidenta, o acontecido o pasado pleno, no último intre da sesión plenaria, cando un deputado do Partido Popular calificou de fea a unha deputada deste grupo parlamentar. Vostede convendrá comigo, señora presidenta, que este é un comentario sexista, machista, que esta presidencia e esta Cámara non debe tolerar. Por eso, este grupo pídelle a reprobación deste deputado. Estes comportamentos, e remato, señora presidenta, son os que conducen, finalmente, á perpetuación do machismo no noso país. Pídolle o amparo desta Cámara. Señora Díaz. Que sobre os feitos acaecidos no pasado pleno. Señor Meira, se estou contestando ya a señora Díaz, se non lle importa. Bueno, pois estou contestando se non lle importa a señora Díaz. E quero dicirle que sobre os feitos acontecidos nesta Cámara no pasado pleno, que motivaron un escrito do seu propio grupo parlamentar, pero que recibiu cumprida resposta, e independentemente de outras cuestións, me parece, que recibiu cumprida resposta da presidencia desta Cámara, incluso trasladada á mesa do Parlamento, e, polo tanto, me parece que non teño nada máis que engadir, porque, como vostede ben sabe, é un tema que non está hoxe neste momento na orde do día ni do desenvolvemento do pleno. Non é motivo do pleno, sabe que debatiuse incluso na Xunta de Portavoces, pero, en calquera caso, creo que foi vostede que resposta dentro por forma. Sí, está o señor Losada, porque pediu a palabra a señora Díaz e a señora Losada. Sí, señora Losada. Sí, señora presidenta.